Bueno, pues estos 6 primeros meses de legislatura para Silleda, digamos que hay un pequeño diferencial con como si fuesen otros 6 primeros meses, aquellos primeros meses cuando llegamos por primera vez al gobierno, donde encontrábamos todo de nuevo, donde nos teníamos que situar y donde esos proyectos que tenías en mente, pues todo se había que iniciar. Nos, pues por suerte, viñemos de xa de varias legislaturas, viñemos de una mayoría absoluta y viñemos con los proyectos ya en marcha. Entonces, podemos decir que fue una continuación, pero inda que fue una continuación, es un nuevo periodo que siempre se da un impulso nuevo a aquellos proyectos más grandes que tenemos. Entonces, en ese senso, sobre todo no plan urbanístico, en estos 6 meses, que está enquistado ahí desde fai moitos anos, lle demos un impulso grande en todos los sentidos, en colaboración con a Consellería, con Aguas de Galicia, con Patrimonio, y creo que fueron unos meses de moito traballo y esperamos que en este ano sea o ano definitivo de poder aprobar o plan urbanístico en Silleda. O tema económico en Silleda é importantísimo porque fai apenas 10 anos, no 2007 estaba en quiebra, era un concello que estaba en quiebra. Hoxe, pois, ten unhas deudas bancarias que foron préstamos bancarios, basicamente, que se pediron no 2005 a 20 anos, como se se tratase dunha hipoteca dunha casa a 20 anos, que vamos pagando pois, periódicamente. Pero eses sustos que tiñamos de sentencias judiciales de 500, 600 mil euros de vez en cando que tiñamos que pagar antes, pois xa non existen. Silleda pois, está funcionando con un presupuesto ao día e a situación económica é bastante mellor. Isto en que se reflite no día a día dos veciños está claro. Temos uns servicios estruturales, en servicios culturales e deportivos, en temas de empleo, de axudas a emprendedores, que non podríamos ter cando tiñamos esa deuda tan grande, que todo iba para a deuda. Temos capacidade de inversións en obra, que durante moitos anos o Concello de Silleda non podía invertir nada en obra propia, só dependía das subvencións que viñan do exterior. Pois agora, gracias a eso, podemos ter un ano como o ano pasado, onde invertimos de presupuesto propio máis de 1 millón de euros en obra. Gracias a eso temos unha rede de calor que nos está facendo que seamos un concello energéticamente eficiente dos máis importantes de Galicia. Gracias a eso podemos construir un complejo deportivo como o campo de fútbol de Bandeira. En fin, gracias a eso podemos construir varias infraestructuras. Para esta legislatura e xa máis en concreto para este ano, eu creo que Silleda temos fundadas esperanzas de que sea un moi bo ano en temas de empleo. O polígono de Silleda está funcionando ahora mismo a moi bo ritmo, o polígono industrial, perdón, e hai varios proxectos que creo que van a cuajar en este ano para completar casi ao 100% o polígono industrial. Iso vai a facer que Silleda xa está hoxendía en 3 puntos de índice de parados menos que a media de Galicia, eso pode facer que teñamos incluso un repunte no empleo que nos sitúe mellor do que estamos ahora. E xa falando en obras de importancia, este ano vai a ser o ano donde empecemos e lle demos un impuxón grande a nosa casa, como a casa de todos, o sea, a nova casa consistorial que tan necesaria é para todos os silledenses. Sin calquer tema que consideremos que sea importante, troncal para os cidadanos, o faremos. Isto de cambiar a sede do concello, que leva 200 anos onde está ubicada agora, creo que é un tema máis importante que pode haber. Por iso fixemos un referéndum con todas as de la lei, pedido o permiso ao Consello de Ministros e un referéndum en completo. En outros temas, o fixemos antes, que non chamou tanta atención, pero no cambio de nombre de calles, por exemplo, fixemos en referendos internos aos veciños e incluso, por exemplo, un proxecto que temos en marcha que vamos a facer en esta legislatura, que é unha reforma da plaza da Feira Vella, antigua da Feira Vella, plaza Juan Salgueiro, ahora, pois, a través de internet, da página web, pois, fixemos máis de 400 encuestas a veciños e veciñas de que nos den o seu parecer de como queren artellar, a grosso modo, aquela plaza. Vamos a seguir por esa línea. Aqueles temas que fagamos importantes, ahora mismo aprobamos un plan de movilidade que xa está redactado,
que o que vai a redeseñar o urbanismo en Silleda con preto de 500 entrevistas aos veciños. Todo aquilo que creamos que é importante para os veciños, o vamos a preguntar. Non podemos preguntar é o do día a día, porque senón non podríamos funcionar, non podríamos gestionar. Pero o que sea relevante para o largo de varios anos, siempre vamos a contar con os veciños e veciñas de Silleda. Sí, sí, foron positivas. Llevamos 3 anos con esas campañas de empadronamiento, non só que as campañas de empadronamiento, as campañas de empadronamiento van acompañadas de políticas de dar aos nosos veciños servicios como se estuvesen. Eu sempre digo que temos que ter a capacidade de ter o privilegio de vivir no rural, pero sin envidiar os servicios que se dan nas urbes, nas ciudades, non? E si deron os seus frutos. Non conseguimos remontar a población, houve un ano desos 3 que sí, que conseguimos, creo recordar que foron 27 habitantes máis, e andamos aí, quedamos, digamos, a pré, ou perdemos 10 ou 12 ou 15 habitantes, pero hai que pensar que viñemos de perder 250 ou 300 cada ano. Temos que pensar que, pois tristemente, nos nosos concellos, por cada neno que nace, fallecen 3 veciños. E entón, pois, en ese sentido, si deron resultado. Eu creo que se non fosen esas campañas, hoxe se xa teria entre 6 e 700 veciños menos, que é o que veñen marcando os concellos de arredor cos que nos podemos comparar, como Vila de Cruces, Agolada, incluso a Estrada, que está baixando, e Lalín conseguiu tamén, con campañas similares ás nosas, conseguiu tamén reducir, manterse. Pero hoxe, en toda a comarca, en toda a zona, os únicos concellos que se están conseguindo manter é Lalín e Silleda. Bueno, inda que o goberno, novo goberno central, inda que é unha incertidumbre para todos os cidadanes, para todos os españoles, evidentemente para nós como alcaldes e como veciños tamén unha incertidumbre, pois para min como alcalde e como socialista, pois estou bastante ilusionado. E xa non só espero que sí, que favorezca a autonomía dos concellos, sino espero que moito máis pronto que tarde revirtan esas leyes que lesivas, esas leyes tan lesivas que fixe o Partido Popular. Temos que recordar que moita veciñanza non se dá conta, empezan a dar conta ahora, porque ahora empezamos a sufrir, xa os veciños empezan da calle, empezan a sufrir o resultado desa lei do 2012, donde nos restringiron a nosa autonomía gravísimamente. O Concello de Silleda é un concello, para que poñer un exemplo moi claro, un concello donde o mes de agosto do 2007 tiña 148 traballadores, hoxe contando o alcalde ten 66, e por unha lei que sacaron no 2012, nos vemos complicadísimos para cubrir esas plazas, igual que nos veríamos se tivéssemos os 140. Calquera que nos poida escoitar agora verá que non é xusto que se nos aplica a mesma lei hoxe, que temos 60 traballadores, que se nos aplicaría se tivéssemos 140. O sea, a cota de reposición sería a mesma porcentualmente. O sea, son leyes sin sentido. Unha lei, por suposto, económica, que o señor Montoro aprobou no seu día para poder cumplir o déficit do Estado con Europa a conta dos concellos. Claro, cando falan os políticos de Madrid do déficit do Estado, pois parece que só están falando do déficit do goberno central, pero o déficit do Estado é o déficit de todas as administracións xuntas. E como cumpliron? A costa dos concellos. E os concellos que servicios prestan? Os servicios máis cercanos, máis necesarios e máis cercanos á ciudadanía. Pois claro, se cumpliron a costa dos concellos, a costa de que eses servicios sufriran, e hoxe se empezan a notar, e hoxe faise moi moi necesario que esa lei de racionalización das haciendas locales que les chamaron, esa lei tan irracional, que se revoque, pero de inmediato. En ese sentido, eu estou moi esperanzado de que este novo goberno que vai votar a andar, pois que nos traia boas noticias pronto.